Un total de 16 empresas presentaron as súas ofertas ao proceso de licitación das obras de instalación dun novo sistema de separativo de augas pluviais e residuais nas rúas Outonil e Vista Alegre. Segundo informou o alcalde Santiago Freire, a súa adxudicación realizarase en breve, unha vez que os técnicos municipais valoren todas as ofertas presentadas. De momento está en proceso de licitación a instalación de colectores de saneamento, mellora da rede de abastecemento, reparación de beiras rúas e tamén do pavimento da rúa Outonil, unha rúa que arranca máis ou menos a nivel das instalacións do pabellón Alonso Rodríguez, que discurre a través da rúa Outonil ata o cruce de Vista Alegre. Segundo o alcalde, trátase dunha obra moi demandada, que virá a mellorar tamén a seguridade viaria na zona. A parte da mellora nos colectores de saneamento e abastecemento de agua, vai a supoñer tamén unha mellora moi necesaria na pavimentación desa rúa, nas condicións de seguridade viaria e tamén na mellora da accesibilidade como consecuencia das reparacións das beiras rúas nesa zona que están bastante deterioradas e degradadas. O orzamento da actuación achégase aos 335.000 euros, dos que ao redor duns 320.000 serán achegados pola Deputación da Coruña e a cantidade restante irá con cargo a fondos do propio Concello.